teño palabras. Non sei como definir, porque é tan fuerte. Entrache unha cousa así por o estómago e nótalo bater ao mesmo son que vai correndo o boteiro, tú notas como che bate o teu corazón e vai adquirindo como se fora o unísono do son das esquilas. E entre todo eso, entrache tanta alegría, tanta algarabía, tanto sentimento, que ás veces tens que chorar. Non o sei por qué, pero emocionaste de tal forma pois que che salen as vaguas salen elas solas. Tú ríes e choras, pero aí están que saen. E é da maxia que ten o grandísimo personaxe do noso Entroido, o meu querido Aquí é a explosión do ingenio, o sea, non é tens que facelo desta maneira ou tens que facelo do outro. Aquí hai xente que antiguamente pois que o Entroido pois se chamaba Entrudio, outra xente que lle chamaban Entroido, outra xente que lle chamaba, porque carnaval é unha cousa, Entroido é outra cousa, temos que telo claro. Eu sempre o digo, unha cousa é disfrazarse, un boteiro non se disfraza, un boteiro vístese. Esa é a diferencia máis clara entre carnaval e Entroido. O Entrudio para min é algo, a festa máis grande que pode haber, tanto no sentimental como na alegría, na troula. A xente expresa ao mellor que noutras épocas non é capaz de expresar. A vez é moi artística porque, bueno, o boteiro, primeiro de nada, é a alma mater de aquí do Furión de Quintela do Pando, ou de Viana, ou de todos os alrededores de aquí da zona. Pero volvo a insistir, é moi diferente. Un boteiro vístese. Outra persoa que participa no carnaval disfrázase. E hai que entendelo ben, isto non é un disfraz. Isto é un traxe dun boteiro. A ofensa máis grande que me pode dicir alguén é que me veña e que me diga: eu quero disfrazarme de boteiro. Dios mío, non. Tú non sirves para boteiro. Non. O boteiro nace, non se fai. Solo empezar a facer a máscara, non sei, é un sentimento que non sabes nin como expresar. Queres facelo tan perfecto por dentro para que poda expresar todo o sentimento que ten que expresar. Para min o Entroido é emoción, non? A emoción que sinto cando vexo os nenos tocar un bombo cos ollos pechados. Había pouca permisividade para andar de furiada e tal, pero no meu pueblo, como era un pueblo tranquilo e tal, pois deixábanos tocar o frío sin máis. Entón os do cabo da vila subían a Quintela e facíamos ali a furiada, pero entón non había luz eléctrica, entonces a xente salía con 2 ou 3 fachóis de palla de centeo, do pueblo arriba polo abaixo, cada casiña tiña a súa bodega, abrían xa a porta, tomabas un niño ali e ia tomando. Entonces o ritmo era exclusivo, o sea, tú non tocabas un ritmo de outro pueblo. Aquí cada parroquia, se me atrevo, dentro da mesma parroquia hai aldeas que ten distinto ritmo. Por adentro tento meterlle a miña alma para que cando a poña se transforme no personaxe do boteiro. Pero por fora suelo lle poñer o que máis medo lle teño, que é as serpes ou os sapos ou cousas así. Algo que lle teño demasiado respeto e, sin embargo, que posto na madeira, algo que queda, que me fai
o mellor perder o medo que lle teño en realidad, pero quizáis o sentimento máis grande é cando vistes o boteiro. Fulión represéntase nos concellos de Manzaneda, nos concellos de Viana do Bolo, nos concellos de Vilariño de Conso, en algunhas aldeas da zona da Gudiña, como pode ser Carracedo, ou no Bolo, como pode ser a zona de Buxán. Cando eu toco o fulión, e creo que non só eu, calquera rapaz de Viana do Bolo leva o dentro, está o sentindo dentro, e polo menos a min éncheseme o corazón e sálese máis vaguas, pois co entroido e co fulión é mío mesmo. E chega o momento de poñerlle a pantalla arriba e levantamos a pantalla para arriba. Dios mío, nese momento, inda sin esquilas e sin nada, é o boteiro. Poñolle o cinto, abróchollo, pegas uns meneos aí movendo as esquilas, que é a fala do boteiro. Cando lle entregas a monta, iso é a transformación total. Entonces eu aí nese momento báteme o corazón de tan forte, pecho os ollos, entonces empezo a chorar, porque xa non me vei, pero da alegría, de emoción, eso non hai sentimento que o poda igualar. Naide pode igualar ese sentimento, naide. E despois, cando vai correndo por entre o fulión ou separando a xente para que non moleste a súa xente que vai tocando ou o bombo ou a xadancha, pois eles van defendendo esa xente para que se luzan mellor, para que toquen o sonido máis bonito do mundo. Cando lle poi a máscara, tú non estás vendo o mexerica que vai dentro, non. É unha transformación, porque senón sería imposible levar unha pantalla de 17 kilos. Non, estáse convertindo nun ser totalmente excepcional. O sea, na alma mater do noso Entrudio. Todos os personaxes do Entrudio, todos, pero todos, o sea, non só o boteiro. Eu, para min, mereceme moitísimo respeto calquera personaxe do Entrudio, non disfraz. Cando se iba aos pueblos ou cun fulión ou con unha fuliada, pois antes de entrar no pueblo, fose fulión ou fuliada, un boteiro ou dous, pois tapaban as esquilas, metíanlle musgo dentro para que o badal non sonara. Entraban onde o señor alcalde, que xa estaban ali esperando unha comitiva, e pedían o permiso. E cando lle daban o permiso, sacaban o musgo das esquilas, tiraban o chan, entonces aí era cando o boteiro soltaba toda a súa carraxa que levaba, é como recuperar a vida. Recuperaba a vida para el, collía forzas el e dáballe forzas a toda a xente que iba. Bos días teñan todos, compañeiros e amigos. Este é o noso fulión de pueblos tan distintos. Desde Cernado hasta Placín, somos os que nos xuntamos. Somos poucos, humildes, pero moita ilusión lle botamos. O que toca a corna é o que manda empezar, pero eso só é un protocolo que non nos fai falta ensayar. As máscaras iremos de diante e as chocas faremos sonar. Axudaránnos aixadas e bombos para unha ronda poder dar. Que naide se equivoque, que isto é un fulión de verdad, o de xuntarse 4 veciños para unha ronda poder dar. E por eso estamos aquí, e é o que imos facer, en cuanto nos deais os permiso para as calles poder recorrer. Benvidos outro ano máis esta gran tradición. A xente está como louca porque empeza o folión. Sabedes que estades na vosa casa. Esta é a casa de todos. No concello xa é un día moi grande, disfrutaino como se estuverades tolos. E agora non vos vou entretener máis.
nin vos vou a dicir máis contos. Podedes empezar o folión, pero ollo con rachar os bombos. Eran tres expresións. Pum, pum, porrón, pum, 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 porrón, pum, pum. Eso era o que iba na canción. Entonces todos o mismo son. Estaba moi ben. Sí, no pueblo de Matamás. Óbvio que os lunes, cando salían por a mañá, xuntábanse todos e dábamos as palmadas, dábase así por atrás, pum, chapada, dicíanlle chapadas. Era unha costumbre que había de que se podían darlle os que estaban ali, se podían darlle ou non, ou eles se defendían de forma que non deixaban darlle. Cando iba algún, dabanlle cazamarra, un zamarrazo, e largaban, pero viña outro, metíase, e o mellor un que se descuidaban, metíase e pegáballe así na piel da carita. Era unha costumbre que había, as chapadas. Tamén eran un asunto que figuraba todos os anos no Entroido, as chapadas dos peliqueiros, os peliqueiros. Había que buscar un sistema que ela vira por ti e que fora ela tal. Digo, o ano que ven tes tempo de inventar. Un periscopio, poño un equipo, o caralho e xa está, un sistema de espellos. E inventar, exactamente. Máis difícil era que mexar o santo. O martes de carnaval, os que viñan de Alcucelos e Retorta, daban unha volta por o pueblo, tapados, como vamos, chegaban a unha casa, empezaban a mover os chocos, hasta que salía o dueño ou algún deles, e dicían, vai, ide por aí a paseo, pero outros baixaban ao mellor 10 céntimos, 20 céntimos, ou así, e xuntaban, especialmente estes de Alcocelos. Incluso o que comprara o traxe do meu pai, viña moito eso, os cartos aquí, os chocarán.
Marina, los ejercicios esos de sogatira, de que se ponen unos... para que tiraran con poleas para subirla, y echaron 6 días para subirla. La subían un poquito, la aseguraban, entra en internet porque está toda la historia. Pero tú dices que se descentralizaron a... No se jugaba con pelota, se jugaba con un palo. Y era un palo... que eles eran moi gambia. Pero ahora, antes tiña un fuelle aquí e outro ali. Que vai sonar como a de Toledo, como a catedral, como a catedral. Deixa entrar a luz. Se non está non veo. A ver se pon que traballa. Pero que iba a traer a chaqueta. Esto sí que es España. Sí, eso sí Y encima el que trabaja es el jubilado. Era os únicos chupitos. que Enormemente hai algún chupitos. funcionario. Bueno, gusta vos o chupito ou non? Sí. Os chupitos xa. Está moi rico. Dice, É que- primero, porque entonces era máis entroido en Castro que en Laza. Sí, no, eso sabemos, eso. Sí, eso era así. De feito hai un escrito moi antigo do Concello de Laza que dice os peliqueiros que había, e había 10 en Castro, 2 en Laza e un en Arcucelos, me parece que como tenía chamado, pon a lista de peliqueiros que había. 1810, ¿no? Pues- Son de 1833. Sí, bueno. da Constitución. Pode ser perfectamente, que De Pérez de Burgos. a data tiña 1810 na cabeza, pero pode mellor ser é algo 1904. Yo sé, de 1904. Regula todo Es eso. del siglo XX ya. Número de peliqueiros, 10 en Castro, 2 en Laza, un en Arcucelos. Sí, era. E foron os traxes antes alquilábanse, que non era así... Sí, non, daquelas pon eso. Os de Es campo que viñan a alquilar as e iras. 1800... En 1873... En 1873, en estos montes de por aquí detuvieron... La de la alberguería es una pena, está metida empotrada allí en un muro. Bueno, pues ahora Sí, me sí, estoy ¿Le sacas el macho hembra? Tiene que ver as outras, pero... Eso é macho de toda a vida. Dinámica de macho. Está macho. É como a ti, macho. Eso é voz de macho. Este non cae. Hasta que o perda. Sí, tenemos que llevar otra arandela más para atrás. Como vai a ver... E este solda bastante ben, eu por isto dicía, porque mira, aquí non se conoce case nada, porque ca a eléctrica suele quedar apegado, porque é moi delgadiño eso, entonces e a autógena il solda moi ben, e non creo que se non falla a femia, o badal e a femia non se vai... Este macho, este póndelo por detrás. Este le pongo a un lado. Detrás. No medio. Ah, el macho, es verdad, en medio. Pues hay que echar cuentas. Hay que echar cuentas. Ten que facer a arandela aí, non fai falta a mí. Xa ter feito. Sí, para as vacas. Estas son das vacas. Pero no son... E hai unha clase delas que valían moitos cuartos. Os avós. Sí. O que tu veches constancia, verdade. Bótalle un chupito disto a ver se lle gusto, pero... Mira, nós fixemos isto, pero é un muñeco. Pero o millor de pesetas.
cosa